O seu rostro e as súas letras visten as rúas de Sarria. 20 paneis con retratos en branco e negro dialogan con candan seu texto nesta mostra Xela Arias, baixo nome a poesía do retrato que impulsa a vicepresidencia da Deputación de Lugo. Con esta homenaxe a Xela Arias, se lle fai tamén recoñecemento a esa xeneración dos anos 80 que hasta agora non tuvo esa visibilidade pública e que este ano podes aproveitar tamén para achegar esa poeta, esa poesía contemporánea e que, como ela decía e quería, achegala, levala á rúa. A autora homenaxeada polas letras galegas posa nestas fotografías ante o obxectivo de Xulio Gil. O fotógrafo tomounas durante o período dos seus 26 aos 40 anos de vida. Son imaxes nas que a poeta non só se amosa como modelo, senón como creadora. Están cargadas de poesía, onde a mirada penetrante de Xela observa de fronte e con honestidade. Creemos que vai ser unha oportunidade para coñecer a figura de Xela, que ademais sempre foi unha persoa moi comprometida ca súa terra, co feminismo, co idioma, algo que sempre tuvo claro desde os seus principios. Os versos que acompañan a imaxe da poeta en cada panel son fragmentos da súa obra Poesía Reunida, textos publicados en xornais, revistas e fanzines. Queremos con esta exposición aportar ese grau de arella para que a obra e a figura de Xela Arias sea coñecida nun ano aínda un pouco peculiar do Día das Letras Galegas, pero que quedará xa aí para a historia. Sarria, localidade natal da poeta, é o escenario do arranque desta mostra itinerante que pasará por Lugo capital, Chantada, Monforte, Viveiro e Ribadeo.